Neste vídeo amosaranse os requerimentos e pasos a dar para acceder ao espazo avalar por medio do DNI electrónico. Como paso previo á utilización do DNI electrónico para acceder ao espazo avalar, é necesario comprobar que dispoñemos de todo o material necesario: o DNI electrónico e o lector de tarxetas. Este lector de tarxetas poderá ser de diferentes tipos: integrado no teclado do ordenador ou nun lateral do portátil, ou un lector de tarxetas externo conectado vía USB ao ordenador ou ao portátil. Adicionalmente, para poder facer uso do DNI electrónico será necesario dispoñer do seguinte software: os sistemas operativos como Windows, Linux ou Unix, os navegadores como Internet Explorer ou Firefox, os drivers do lector de tarxetas, para o que é recomendable seguir as instruccións do fabricante do dispositivo, xa que varía en función do modelo de lector e do sistema operativo empregado. E, finalmente, os drivers da policía, que explicaránse a continuación. No caso de non dispor dos drivers da policía, a continuación explicaránse os pasos a dar para a súa instalación. Accedemos á páxina http://www.dnielectronico.es. Seleccionamos o apartado Área de descarga e, en función do sistema operativo que dispoñamos, seleccionaremos un apartado ou outro. No noso caso, como o sistema operativo é Windows, seleccionamos esta opción. Unha vez máis, accedemos ao punto Sistema Windows. Nesta páxina accedemos ao punto Drivers e inmediatamente se nos amosará unha páxina na que poderemos guardar ou executar un arquivo. Deixamos que se descargue e seleccionamos o idioma. Pulsamos en Seguinte, seleccionamos a carpeta onde realizarase a instalación e marcamos Seguinte. Para finalizar o proceso é necesario reiniciar o equipo. Poderá realizarse neste momento ou posteriormente accedendo a Inicio, Apagar. Desta forma xa teríamos todo o equipamento e o software necesario para acceder ao espazo avalar por medio do DNI electrónico. Unha vez comprobado que dispoñemos de todos os requerimentos necesarios, a continuación veremos os pasos a dar para poder acceder a calquera dos servizos que ofrece o espazo avalar por medio do DNI electrónico, o espazo familias, o espazo profesorado e o espazo centros. A continuación explicaremos os pasos a dar para acceder ao espazo avalar por medio do DNI electrónico. Abrimos un navegador e accedemos á páxina http://www.edu.xunta.es/espazo avalar. Unha vez dentro do espazo avalar, seleccionaremos o apartado Acceso aos servizos. Introducimos o DNI electrónico no lector de tarxetas e eleximos a opción Acceder por DNI electrónico premendo en Enlace. Introducimos o PIN persoal do DNI electrónico. Nalgunhas ocasións, a aplicación pedirános este PIN 2 veces. Neste caso, o perfil que estamos a empregar é o de responsable, polo que accederemos ao espazo Familias, onde poderemos consultar os datos desexados. A continuación mostraremos unha serie de preguntas frecuentes. Como podo obter o DNI electrónico? Os cidadáns que o desexen poderán obter o seu DNI electrónico acudindo a unha das oficinas de expedición de DNI electrónico. Para máis información, pode acceder á páxina http://www.dnie-obtención/del/index.html. Se non podo acceder co DNI electrónico ao espazo avalar, como podo comprobar que o DNI electrónico funciona correctamente? Se seguiu todos os pasos anteriores e continúa tendo problemas para acceder ao espazo avalar por medio do DNI electrónico, pode comprobar que o seu DNI funciona correctamente accedendo á seguinte páxina: http://www.dnielectronico.es/
como /utilizar /el /DNI /verificar.html, indo ao final da páxina e seleccionando a frase comprobación de certificados.